Professor, quer que eu já projete os seus slides? Uhum. Espera um momento, a minha faz por ver eles a cara. Então, bom dia a todos. É um prazer, é uma honra estar aqui em Rio de Janeiro, que é a primeira cidade que eu já visitei faz muitos anos do Brasil. Eu vou falar em portunhol, que é uma língua que acho que deve ser ainda mais estudada que foi. Eu adoro o portunhol, mas eu sei que às vezes eu não vou ser fácil de entender. Por favor, non deixen de interrumpir e perguntar cualquiera coisa mellor no momento que agardar a despois, porque depois pode ser que eu non lembre o que eu estaba falando. Então, se me ouve ben, todo mundo ben? Se não estiverem ouvindo, por favor, alguém ligue o microfone e diga se está boa Audição? o áudio ou não. Tá tudo bem, sim, tá ótimo. Obrigada, Alex. Ótimo, então, vamos lá. Hoxe vamos falar da pesquisa bibliométrica. A bibliometría é unha abordaxe metodolóxico de estudo do fluir da información, do xeito no que a información flui, que foi criado nos anos 20, pouco a pouco, ao principio con pouca forza, poucos seguidores, pouco a pouco foi crecendo até os anos 70, que xa se fiz verdadeiramente importante. Nos estudos de tradução, en concreto, ele non tuvo materia, non tuvo masa crítica, falamos, para poder traballar co esta abordaxe até os anos 90 e sobre todo xa os anos 2000. A necesidade da bibliometría está baseada no facto de que cando unha disciplina verdadeiramente crece e chega a madureza, ela vai estar composta por miles, por millóns de documentos, de estudos científicos que non é posible contemplar, abarcar dun xeito global desde o ponto de vista individual dun pesquisador. Isto cambiou, o estudo de tradução é un dos elementos que você pode ver como eles mudaron completamente desde os anos 80, 90, cando verdadeiramente cabían na cabeza dunha soa persoa. Você tía leído 30, 40, 60 coisas e você tía leída prácticamente a disciplina, como agora isto cambiou completamente. Aquí ten un gráfico, unha gráfica coa evolución dos estudos de tradução e interpretação. Vocês poden ver como até os anos 50, estamos falando de prácticamente 2000 anos de historia, a totalidade aproximada do estudo de tradução era claramente por debaixo dos 2000 documentos, como ele foi crescendo xa en cada década dun xeito. Dá licença, desculpa, professor. Não tá projetando o slide pra gente. Non está proyectando. Está ben. Vamos solucionar. Obrigado. Agora sim, Alex? Agora foi. Perfeito. Então, dizia, você tem agora sim, vocês podem ver uma gráfica com a evolução dos estudos de tradução, como nos primeiros 2000 anos de história praticamente foi uma matéria muito marginal no universo académico, e pouco a pouco ele foi crescendo desde lá de um jeito exponencial. Exponencial quer dizer que dobrava a cantidade cada espaço de tempo, neste caso estamos falando de cada década, máis ou menos cada década ten o dobre, como sempre nas liñas de crecimento exponencial que comenzan desde cero ou quasi cero. Ao principio a pendente é moito xata, mas pouco a pouco ele vai ficando quase como unha parede, un muro. Estamos agora a un ritmo, isto é o que é capaz de identificar a bibliografía de interpretación e tradução, a Vitra. Estamos a un ritmo de aproximadamente 4000 documentos por ano.
nos anos 90, como xa digo, era perfectamente posible ter unha idea razoablemente objetiva da disciplina na cabeza dun pesquisador. Agora non, porque estamos falando de miles de documentos e cando eso acontece, a ferramenta, a metodoloxía para comenzar a entender unha disciplina é a bibliometría, que é do que vamos falar hoxe, que basicamente a súa utilidade é entender a nós mesmos, entender o que estamos facendo e ser capaces de avaliar os pontos fracos, os pontos fortes, as fortalezas, as direccións, a evolución, o desenvolvimento da pesquisa, de xeito que você pode facer coisas tan en teoría simples, mas non tan simples verdadeiramente como escoller un tema para a súa disertación, para a súa tesis de doutorado que sexa verdadeiramente inédito, original, que enxa un nicho, un espazo que non está ben coberto no seu país, no seu espazo de pesquisa, etc. É unha ferramenta que, cando unha disciplina chega a un momento de madureza, é especialmente útil. E iso aconteceu nos estudos de tradução ao finales de 90 e principalmente nos anos 2000. As preguntas de pesquisa bibliométrica non van ter en arriba? Sim. Podemos tirar iso? Perfeito. As perguntas de pesquisa bibliométrica básica son... Desculpa interromper de novo. Vocês estão projetando em tela cheia? Sim. Sí. A gente está aparecendo o PowerPoint, não está aparecendo em tela cheia. Então ainda está no segundo slide, no terceiro, da evolução. Desculpen. É isso aqui, né? Eu trabalho com isso no Zoom. Agora foi. Oi? Vamos... Só para ver se vai mudar. Ah, é isso, foi. Agora foi. Agora cambiou? Mudou a tela? A slide? Sim, mudou sim. Tá certinho. Perfeito. Então, perguntas de pesquisa bibliométricas básicas, as coisas que responder a abordaxe. Primeiro é que existe, que é o que temos, que é o que foi publicado. Segundo, como evoluiu na historia, como foi mudando, cuáles son os momentos chave nos que os estudos de tradução foron mudando, novos paradigmas, novos xeitos de abordar a súa comprensión, cuáles son os autores máis productivos, o que podemos chamar especialistas. Esta é unha pregunta especialmente productiva para nós, rentável, como xa veremos dentro dun momento, porque un dos criterios de selección máis interesantes que você pode utilizar para construir unha bibliografía especialmente útil e completa é precisamente buscar os especialistas para minimizar o problema do ruido e da grande volume da información. Quenes ten máis leitores, o que chamaríamos o impacto, como veremos é un criterio tamén moi interesante, mas que non está exento de perigo tamén, sobre todo aquí para a idea dos criterios de escolla, que é unha das funções tamén máis importantes da bibliometría, a súa capacidade para axudar na escolla da leitura, de leituras, de bibliografías. Unha das conclusões máis claras é que ten moitos criterios, todos eles moito úteis e todos eles con algún tipo de viés. Entón, o interesante é sempre aplicar varios criterios, os máis que vocês podan ao mesmo tempo. Nunca depender dun único, dun só criterio de pesquisa. Que publicações, como xa falamos, comenzaron a iniciar nos novos paradigmas, onde se estudia máis unha coisa, tamén onde se estudia menos unha coisa, unha dos resultados interesantes da bibliometría
é saber o que está faltando nun país, nunha universidade, nunha rexión, que revistas suscribo para a miña biblioteca. Isto foi a origen dos estudios bibliométricos de impacto. O tan famoso factor de impacto foi inventado co ese fin, como veremos tamén agora, e desde o punto de vista dos profesores, moito importante, non sempre fácil, que bibliografía eu posso recomendar ou debería recomendar aos meus estudantes, tendo en conta que eu sei que eu non posso recomendar 50 leituras porque eles non van facer, eu teño que ser capaz de escoller as 10, 15, 20 verdadeiramente máis importantes e facelo dun xeito objectivo que eu fique satisfeito e non impresado de que foi máis por gostos que por verdadeira importancia. E desde o punto de vista do pesquisador, do doutorando, que debo ler, que preciso ler de todas os centos ou miles de documentos posibles e que falta por estudiar, como xa falamos. Os principais abordaxes, então, en liña coas preguntas que agora falamos, son en primeiro lugar o temporal, que sobre todo estuda a evolución diacrónica, a mudanza co tempo da disciplina dos seus abordaxes, as novas escolas, etc. O abordaxe temático, que estuda os objetos, as escolas, os enfoques. O autoral, que estuda sobre todo tres coisas especialmente interesantes para os pesquisadores, como son, en primeiro lugar, a coautoría, a colaboración, como está agora con toda a idea da ciencia aberta, está cambiando moito, de xeito moito profundo, a maneira de facer ciencia. É unha das coisas que están cambiando máis, especialmente no campo das letras, das humanidades, é a idea de colaboración, de traballo horizontal e traballo cooperativo, e a bibliometría ten ferramentas moito potentes para estudar a coautoría. Despois temos a idea de productividade, que ten unhas dinámicas moito especiales no mundo académico, falaremos un pouco deso tamén, e finalmente, que xa falábamos, a especialización, ser capaces de encontrar os especialistas. Despois ten unha abordaxe nodal, que o que estudia sobre todo son as redes, como existen hubs ou nodos institucionais, nacionais, tamén editoriais, que poden ter unha importancia, unha influencia da que ás veces non somos conscientes. O abordaxe distributivo, que estuda a accesibilidade dos documentos, tamén un pilar moito central do movimento da ciencia aberta, é a idea de que os documentos ten que ser accesibles, ten que ser gratuitos e abertos para todo o mundo, e a bibliometría é capaz de estudar tamén iso, a distribución das linguas, como é que a ciencia está feita dun xeito, entre aspas, internacional, utilizando só o inglés, ou é máis democrática na distribución lingüística, e ao mesmo tempo os problemas obvios que o carácter democrático da distribución lingüística pode trazer consigo, e posibles solucións. Os formatos non é o mesmo que cada disciplina. As ciencias experimentais, por exemplo, son ciencias claramente de revista, e as ciencias humanistas son ciencias de libro. Como iso unha inercia, unha tradición diferente, como está mudando tamén esa tradición por influencia das ciencias experimentais, as consecuencias que iso ten para a profundidade dos estudos, o abordaxe máis superficial ou máis profundo do que estamos facendo. Tamén o famoso Publish or Perish, publica ou morre, como iso ten influencia no xeito mesmo de pesquisar. E finalmente o impacto, que é o que aos profesores moitas veces máis preocupa, con todo o problema das citações, as descargas, as redições, as reseñas e as traduções. Unha definición posible de bibliometría podría ser que bibliometría é o estudo estadístico, ou seja, de grandes volumes de información. En ese sentido, é un estudo cuantitativo, tanto diacrónico quanto sincrónico, das formas de produción, como é que producida, como é que criada a ciencia no noso caso, o conteúdo, os abordaxes, a diseminación e os efeitos, principalmente en termos de impacto, das publicações. Nomes alternativos, como sempre no mundo da
humanista, a bibliometría pertence claramente ao mundo humanista, temos un caos terminológico. É algo intrínseco a nosa labor. Eu acho que é triste, mas un ten que aprender a convivir co ele. No caso da bibliometría, você ten fundamentalmente 4 nomes que compiten coa etiqueta bibliometría. En primeiro lugar, ten informetría ou infometría, que se refere a cualqueira tipo de información, e tamén a que non está en libros, a que non está publicada de xeito ortodoxo, pode ser, por exemplo, nas websites, os blogs, etc. Ten a cienciometría que é o nome que deberíamos estar utilizando hoxe aquí, porque estamos falando verdadeiramente de cienciometría. O que pasa é que un nome pouco coñecido está dentro da bibliometría. Entón, se você fala de bibliometría, você fala tamén de cienciometría. A diferenza é que a cienciometría se refere somente apenas a información científica, información académica. Despois ten a cibermetría, que se refere únicamente a información no internet, e finalmente a altmetría, que é unha proposta alternativa de medir o impacto, de medir as citações e de ir além das citações para ver o impacto de outros xeitos, fundamentalmente as descargas e as leituras no internet. Todos eles son propostas interesantes, non son verdadeiramente, como vemos, sinónimos de bibliometría, todos eles teñen algunha diferenza, mas ás veces son usados de xeito indiscriminado, como se todo fose o mesmo, cando verdadeiramente non é. E mesmo nos agora mesmo non estamos sendo todo precisos que gostaríamos de ser, falando de bibliometría, non de cienciometría, mas o facemos porque é moito máis coñecido o termo, e as persoas, cando ven o anuncio da palestra, van entender moito mellor. O que significan os números? Faz un momento estábamos dicendo que a bibliometría é unha disciplina fundamentalmente cuantitativa, estadística. Iso quer dizer que a primeira produción, os primeiros resultados de cualquier pesquisa bibliométrica son basicamente números. O problema é cando você acha que iso é suficiente. É moito importante ser consciente de que os números son básicos, son a base de todo na pesquisa bibliométrica, mas son a base, non son o resultado. O resultado verdadeiro, o resultado interesante, o resultado onde você pode explicar coisas e cambiar a percepción do mundo do coñecimento, da disciplina da tradución. No noso caso, é sempre a interpretación dos números. Temos lá no slide, ao principio, 2 exemplos que acho que son bastante significativos. Neste momento, a España publica un 15% das revistas especializadas en tradución ou interpretación. E tamén, unha das leis da bibliometría diz que un 15% dos autores publican un 70% dos documentos. Co mesmo número, 15%, temos 2 dados que son absolutamente diferentes. Que é o que significa? O primeiro é ser consciente de que, tal como eu falei até agora, non significa nada. A pregunta sempre ten que ser que España publique un 15% das revistas. É moito ou é pouco? Quer dizer que é unha potencia mundial nos estudos de tradución e interpretación, ou quer dizer que iso corresponde a seu peso normal na ciencia mundial? Exactamente o mesmo, o fato de que o 15% de autores publiquen aproximadamente un 70% de todos os documentos nunha materia determinada, a que sexa, unha lei bibliométrica de cumprimento universal. Eso é bon, é malo, o normal, é unha coisa extraordinaria dos estudos de tradución. Esas son as preguntas verdadeiramente interesantes, verdadeiramente importantes, e que facen que os números façan sentido, que de repente sexan significativos, non só números absurdos ou ininteligibles en sí mesmos. Neste caso concreto, a España você teria que comparar con o seu peso normal na ciencia mundial, e o seu peso normal na ciencia mundial de xeito transversal, tendo en conta todas as disciplinas, está aproximadamente nun 3-5%. Entón, o 15% de revistas indica que ten un peso moito especial nos estudos de tradución, que é un hub nese sentido. Que o 15% de autores publiquen un 70% dos documentos,
iso é a coisa máis normal do mundo. Non ten que chamar a atención, é o xeito de distribución de todas as disciplinas en todas as ciencias, e por iso tamén é tan interesante ser capaz de localizar, identificar os especialistas. Entón, a chave aquí é o conceito de comparación. Os números comenzan a ter sentido cando você compara esos números con outros números de outro espazo que sexa comparável. Unha das coisas que vamos ver moito simplesmente, moito rapidamente aquí, é o peso do Brasil na disciplina dos estudos de tradución e interpretación. Para você facer sentido do número que você vai obter as técnicas bibliométricas, o Brasil ten 1.600 documentos, ou 3.000 documentos, ou 5.000 documentos, e iso, unha vez máis, por sí mesmo prácticamente non significa nada, mas se você compara de repente esas cifras, esos números, você compara coa Argentina, você compara co Chile, você compara co Perú, con México, con os países grandes da región, entón eles comenzan a ter sentido. Despois você compara co Portugal, coa España, coa França, co Estados Unidos, e você ten un número que agora xa fala, agora xa non é unha cifra que por sí mesma non significa prácticamente nada. Tamén, moito importante. Estamos falando, no caso de estudos de tradución, que é unha disciplina relativamente pequena, comparada coa lingüística, comparada co estudos literarios, non somos babies, somos crianzas. Mesmo sendo pequeninos, estamos falando dunha disciplina que claramente, dun xeito demostrado, ten xa máis de 100.000 documentos, libros, artigos, tesis doctorais, todo tipo de documentos, de publicacións. Obviamente é imposible para você, pesquisador, ler todo, mesmo se você só está estudando un campo mínimamente sólido, mínimamente seguido. Por pôr algúns exemplos, a tradución literaria agora mesmo na Vitra, e a Vitra é unha boa base de dados, mas é sempre parcial, como todas, cando está cubrindo unha disciplina en movimento, unha disciplina viva. Na Vitra estamos falando de máis de 25.000 documentos, máis de 25.000 estudos que primariamente abordan a tradución literaria. Un autor, no caso do autor máis estudado, que obviamente é o Shakespeare, nos está falando de máis de 1.000 estudos somente de tradución de Shakespeare. Iso, obviamente, você non pode ler todo, e ten sempre, cando faz pesquisa, ten que ser consciente de que está traballando sempre con mostras. Cando você traballa con mostras, un dos elementos principais para garantir que a súa pesquisa sexa verdadeiramente útil, e mesmo que sexa razoablemente verdadeira, sexa certa, é garantir a representatividade. E para iso, o primeiro é sempre partir da base de que nunca nenhuma lista vai ser completa. Que estamos falando. Todas as bibliografías que existen son sempre parciais. Por qué? En primeiro lugar, porque estamos falando dunha disciplina viva que está producindo nestes momentos, se están publicando novos documentos sobre a tradución e interpretación, que obviamente as bibliografías aínda non tiveron tempo de cubrir. Tamén todas as bibliografías están feitas desde unha situación, desde unha posición concreta, determinada, que faz que den máis importancia, ou non falemos de importancia, que sexan capaces de encontrar con máis facilidade certo tipo de documentos, os que están nas linguas que son coñecidas pelos compiladores, a diferenza das que son linguas exóticas para eles, as que pertencen ao seu espazo socio-geocultural, etc. Por exemplo, no caso da tradución e interpretación, ten 3 fontes fundamentais, 4 se incluímos Scopus, aquí pegamos 3 para facer a comparación. Temos o WOS, que é o Web of Science, está feito por nos Estados Unidos, ele é o ranking máis famoso de todos para establecer supostamente a cualidade da documentación, da produción científica, e falando somente do elemento que a distribución lingüística, o WOS ten aproximadamente un 95-97%
das publicações que están recollidas na súa base de dados están todas en inglés. Entón, para eles, basicamente, non existe a pesquisa en portugués, non existe a pesquisa en español. Estamos falando de dos linguas potentes, non falemos de pesquisa en, non sei, en danés ou en albanés ou en linguas moito máis minoritarias que son aínda menos que non existentes. O TSB, a outra ten dois bibliografías holísticas totais de tradução especializadas en tradução e interpretação, que son TSB e Vitra. TSB é a Translation Studies Bibliography, está feita pela John Benjamins. Ela ten aproximadamente 40.000 documentos recollidos e ten entre un 70 e un 80% en inglés. De novo, o inglés é moito oligopólico. No WOS sería un monopolio, no TSB sería un oligopolio. Na Vitra, que é feita na España, é unha bibliografía aberta, bibliografía interpretação e tradução. O inglés é tamén mayoritario, porque de fato, obviamente, é a lingua mayoritaria de pesquisa, mas ele representa apenas un 52%, que probablemente sexa un número moito máis representativo da realidade da pesquisa global en tradução e interpretação. E mesmo a Vitra, que tenta de ser moito máis representativa, máis horizontal, máis democrática, ela obviamente non é representativa dos estudos de tradução na Asia, especialmente os xinesos, os árabes, que son estudos de tradução, xa digo, os xinesos especialmente, moito potentes, mas que non temos capacidade para compilar dun xeito sistemático, porque son exóticos, porque son difíciles lingüísticamente, a súa cultura de publicación é distinta da nosa, non é fácil de compilar. Entón, sempre, calqueira base de dados é parcial, é moito importante que vocês sexan conscientes de iso, de o grau real de representatividade da súa fonte. Antes, cando existían os equipos de música, os equipos hi-fi, que agora as persoas xa prácticamente non ten, se falaba de como moitas persoas gastaban moito diñeiro no amplificador, no tocadiscos, e despois ou nos altoparlantes, e despois tían tocadiscos moito normais, e como a cualidade global do sistema era a cualidade do elemento máis fraco. Aquí pasa o mesmo, a súa pesquisa, a súa metodoloxía pode ser incrivelmente ben feita, que se a súa fonte é defectuosa, a pesquisa final, os resultados serán igualmente defectuosos, por iso é tan importante traballar ben as fontes. O xeito tamén de solucionar isto é a triangulación. Tamén outro aspecto metodolóxico moito central, de que ten que ser moito consciente, é de como os resultados son sempre consecuencia de preguntas de investigación. Os resultados non baixan do céu, non son unha realidade objetiva, mas depende de como que você pergunta. Depende da fonte, como xa vimos, mas depende tamén das súas preguntas, no sentido de que é o que eu entendo por tradução, que é o que eu entendo por dialectos, estudando a tradução dos dialectos, etcétera, etcétera, etcétera. Diversidade disciplinar, outro elemento tamén moito interesante para ser consciente. Cada disciplina ten un comportamento propio e moitos rankings, como o WOS que vimos, o Scopus tamén, en menor grau, mas tamén ten a idea de que toda a ciencia se cultiva, se faz dun xeito similar cando isto non é verdade. No caso das ciencias experimentais, a medicina, a biomedicina, sempre o exemplo que todos ten na cabeza, o 90% da pesquisa ou máis se faz en revistas. No caso de estudos de tradução e interpretação, as revistas son, agora xa creceron moito desde 30 anos, cando tiñan moito pouco peso, as revistas poden ser os 62 tercios máis ou menos da realidade, o que estábamos falando. Por exemplo, unha coisa que você encontra con frecuencia nos estudos bibliométricos actuais é que eles estudan somente os artigos de revistas. É somente un tipo de revista. E con eso xa están descartando, están deixando fora un terzo ou máis
da produção científica. Iso claramente é un problema de representatividade, porque tamén non é o mesmo, non dá para nada o mesmo, non faz o mesmo facer un libro que facer un artigo. Un artigo é un documento de, non sei, 15, 20 páxinas, un libro é un documento de 150 ou 200 páxinas e normalmente iso implica diferentes níveis de profundidade e você non pode tratar a pesquisa como se eu estudei os artigos que apareceron en 20 revistas, eu xa coñezo a disciplina da tradución e interpretación porque a súa pesquisa está feita con un viés de formato, neste caso con consecuencias importantes á hora de describir e de entender a disciplina. Outro elemento moito importante, moito frustrante para os pesquisadores, especialmente na Europa, no Brasil parece que isto non ten tanta importancia, é o xeito de avaliar a cualidade da pesquisa, no que a bibliometría ten moito que dizer, a ferramenta principal de facto, e o erro neste caso é aplicar a mesma janela de citações que se aplica na medicina. Unha vez máis, a cultura científica é distinta. Nas ciencias experimentais, a obsolescencia da pesquisa é moito grande, os artigos perden o seu interés en 2, 4, 5 anos e, pelo tanto, a velocidade de citación é moito alta. O normal é que o que se chama a vida media, a mitade ou máis das citacións que vai recibir un artigo dunha revista de ciencias experimentais seja feita en 1, 2, 3 anos máximo. No caso da tradución, xa temos estudado que a vida media de citación non se alcanza até os 5 ou 6 anos ou aínda un pouquiño máis. Se você exixe, demanda que os artigos, que as produções, que os documentos científicos dos estudos de tradución sexan citados nos 2 primeiros anos, você vai obter claramente que ninguén parece ter interese na nosa disciplina e non é verdade. O que acontece é que somos máis lentos, máis pausados no xeito de citar e, pelo tanto, a janela de citas debería ser diferente. Tamén o fato de que, por en terceiro lugar, ten o problema de que se você inclui as disciplinas máis pequenas nas grandes, eles perden peso, perden visibilidade no campo do gigante irmão. É o que acontece co estudo de tradución cando você coloca esta disciplina como parte da lingüística ou parte dos estudos literarios, ela fica unha coisa pequena con moito menos impacto, porque obviamente ten moitos máis pesquisadores de lingüística ou pesquisadores de estudos literarios para citar a produción da súa propia disciplina e ten moitos menos pesquisadores de estudos de tradución e de interpretación. Ata aquí, todo ben, os slides, o meu portuñol, todo se entende con certeza? Hola, ten algún lá? Tudo certo, professor. Estamos acompanhando bem. Obrigada. Obrigado a você. Algúns elementos centrais da bibliometría que todo o mundo coñece, tamén para ter unha idea máis clara non só do que son, mas do que implican e o que verdadeiramente miden ou mesuran, non? Meden, o que verdadeiramente meden. O factor de impacto, que todo o mundo fala dele. Isto é unha coisa que inventou o Eugene Garfield nos anos 60 nos Estados Unidos, e ele inventou este criterio para axudar as bibliotecas universitarias principalmente a decidir que revistas eles debían suscribir e cuáles non. Foi un momento, aos anos 60, que se produxo un boom, un crecimento exponencial das revistas académicas e as bibliotecas non podían, por espazo e por diñeiro, non podían conservar todas as revistas posibles e tían que escoller e buscaron un xeito razoablemente objetivo e ise foi a súa función. Entón, importante, non sirve para medir a produción científica individual, é o grande erro. O segundo problema do factor de impacto é a janela de citacións, como xa falamos, que no Web of Science, típicamente de 2 anos, isto parece estar ben pensado para as ciencias experimentais, mas non é aplicável, non é justo, non é certo, non é verdade para as ciencias humanas, para as humanidades. O índice AGA.
O índice AGA foi unha tentativa moito ben pensada, moito interesante, mas tamén co seu viés. Ao final, todas as ferramentas, todos os criterios ten algún tipo de viés, algún tipo de fortaleza. É moito importante ser consciente das dúas coisas para utilizar dun xeito razoable. O índice AGA chamase así porque o inventou o Hirsch no ano 2005. En este caso sí que busca medir a productividade individual, o impacto individual. O índice AGA é moito fácil de entender, é simplesmente o número máximo de publicacións que ten unha persoa con ao menos ese mesmo número de citas. Un exemplo, se você ten un índice AGA de 4, quer dizer que você ten 4 publicacións, 4 documentos feitos por você que ten ao menos 4 citacións cada un deles. E você non ten 5 con 5 citacións, porque se você tuvese 5 con 5 citacións, o seu índice AGA sería 5. Entón, o seu índice AGA vai ser 12 se você ten 12 publicacións con 12 citas ao menos, 12 citacións ao menos cada un deles. E isto ten unha ventaxe importante de que non penaliza as publicacións que você faça con poucas citacións, porque eles non son contadas, ele tampouco exagera os autores que ten o que se chama un hit, unha publicación que pela razón que sexa ten moitas citacións, mas todo o resto ten moitas poucas, entón esa persoa vai ter un índice AGA moito baixo. Qual é o viés do índice AGA? Que para você ter un índice AGA alto, você precisa ser velliño. Cuanta máis productividade, máis publicacións, máis tempo teña pasado para recoller citacións, o seu índice AGA será máis alto. Entón, comparar un pesquisador senior no sentido de con 20 anos de carreira, con un pesquisador que teña 5 anos de carreira é completamente injusto e non faz sentido, porque o pesquisador con 5 anos non tuvo tempo de ter unha produción moito grande, você precisa producir moitos documentos para ter un índice AGA alto e non tivo tempo en anos de recoller citacións aínda. O índice AGA funciona moito ben cando você compara pesquisadores que estejan no mesmo ponto aproximadamente das súas carreiras e tamén moito importante que sexan de ámbitos de espazos geoculturales ou geopolíticos similares, porque evidentemente você non pode pedir a mesma cantidade de citacións a un autor que publique habitualmente en portugués que a un autor que publique habitualmente en inglés. Agora veremos cuáles son os problemas do factor de citabilidade. Impacto non é cualidade, exactamente isto que vamos ver agora. Vamos contar primeiro a historia dos 3 libros do Turi, para que vocês entendan, é un exemplo que eu acho que é especialmente claro e significativo. O Turi, como vocês probablemente xa saiban, é un dos autores, se non é o autor máis importante nos estudos de tradución. Ele foi o responsável, probablemente xunto con Holmes e algúns outros, mas o Turi especialmente da gran revolución dos anos 80 nos estudos de tradución, a súa independencia, etc. É un autor moito importante, un dos máis importantes da disciplina. Entón, ele ten 3 libros que escribiu el, sen contar libros editados por ele, que é outra historia. O primeiro libro está feito no ano 77, é un libro que está publicado, escrito en hebreu, é publicado pela editorial de Tel Aviv, da Universidade de Tel Aviv. É un libro, por tanto, que ten moitos poucos leitores, porque ten moitos poucos pesquisadores nos estudos de tradución que sexan capaces de ler o hebreu. É un libro no que, sin embargo, embora, aparecen as primeiras ideas revolucionarias sobre a tradución e o xeito de pesquisar a tradución. Mesmo na Vitra ten apenas 15 ou non chega a 20 citacións, moitas pouquiñas, especialmente para un autor como Turi. O seu segundo libro é do ano 80, tamén publicado na mesma editorial, na Universidade de Tel Aviv, mas neste caso é un libro escrito en inglés. O problema neste caso é a capacidade de difusión da Universidade de Tel Aviv, que é moito pequena, o libro esgotou moito rapidamente, eles non reeditaron, é un libro moito difícil de encontrar prácticamente desde o inicio, ten moitas máis citacións que o libro do ano 77, porque está escrito en inglés, porque moitos de nós
conseguimos o libro xerocopiando e facendo todo tipo de coisas para conseguir, mas aínda así é un libro que non chegou a muitas pesquisadores pela súa dificultade de a conseguir. É un libro que verdadeiramente, en todo caso, revolucionou os estudios de tradução, porque moitas persoas que despois sí que xa publicaron en inglés, en editoriais, en revistas, con moita difusión, eles coñecían, eles utilizaron para propor un novo xeito de estudar a tradución. E finalmente ten o terceiro libro de Turi no ano 95, ele está en inglés tamén, agora o editorial é a John Benjamins, que é unha das dúas máis importantes na nosa disciplina con diferenza, con unha capacidade de difusión mundial absolutamente gigantesca, e este libro, o libro do ano 95, é o libro con máis citações, con unha grande diferenza, unha inmensa diferenza con respecto a todos os demás na bibliografía da Mitre. Ben, o libro do ano 95 contribui exactamente nada ás ideas de Turi. É o mesmo que o libro do ano 80, a 95% é exactamente igual, o único é que está mellor ordeado, mellor estruturado, mas non dis prácticamente nada de novo. Entón, desde o punto de vista da cualidade de investigación, o libro máis rompedor, máis vanguardista, máis pioneiro, foi o libro do 77, moito perto dele o libro do ano 80, que sí que, polo que falan os que coñecen os dois, contribui coisas novas, e o libro do 95 é unha repetición completamente vulgar, completamente con cero coisas novas. Mas, se você utiliza o criterio do impacto, o criterio do número de citações, o libro do 95 é o mellor libro de pesquisa da historia da disciplina de tradução e interpretação. É simplesmente non é certo. É simplesmente o libro que foi posible conseguir. O libro de Hurtado, de Amparo Hurtado 2001. O libro de Amparo Hurtado 2001 é un manual de tradução que se chama Introdução á Traductologia. Eu acho que está traducido ao portugués e que vocês posiblemente coñezan. Con certeza é un dos mellores manuais de tradução que existen, está todo moito ben explicado, mas é un manual. E como é un manual, basicamente é un resumo de ideas propias e leas que xa estaban contadas antes. Os manuais, pela súa propia natureza, non son verdadeiramente pesquisa, non son verdadeiramente exemplos de cualidade de pesquisa, son outra coisa. Mas o libro do Hurtado 2001 é tamén con grande diferenza o libro con máis citações de todas as publicacións sobre tradução e interpretação publicadas en español. Por qué? Que os manuais son moito transversales, son moito úteis, son moito prácticos e, pelo tanto, é moito popular. Mas, unha vez máis, se ficamos co criterio das citações, diríamos que a mellor pesquisa feita nunca en español, en tradução e interpretação, é este libro, este manual de introdução á traductologia. E, de novo, non é certo, non porque sexa un manual ruim, é moito bom, mas porque non é pesquisa. Entón, o criterio de impacto é un criterio interesante, mas que você ten que manexar con precaución, con cuidado. Cuáles son os factores determinantes do que chamamos a citabilidade? A facilidade ou a dificultade para que un documento sexa citado son os que ten lá no slide. En primeiro lugar, o máis importante, non o único, mas o máis visible, o máis claro, é o idioma no que está publicado o documento. Simplesmente pensen exactamente o mesmo documento, o mesmo libro, o mesmo artigo, publicado en Esperanto e publicado en inglés. Cual dos dois vai ser máis citado? Obviamente, vai ser moito máis citada a versão en inglés, e a versão en Esperanto é exactamente igual de boa de cualidade, mas ten o problema de que moitos poucos pesquisadores van ser capaces de entender e, pelo tanto, de citar. Un segundo factor moito importante na súa escolla como criterio para ter en conta, criterio de construção de bibliografías, é o tempo transcurrido. O que falábamos cando estábamos falando do índice AGA. Se vocês escollen o que vocês ten que ler únicamente pelo impacto, pelas citações, vocês van descartar, vocês van deixar fora todo o producido nos últimos 10 anos. Porque todo o producido nos últimos 10 anos aínda non tuvo oportunidade de recoller pesquisa. Entón, as súas leituras van ser sempre obsoletas, van ser sempre antigas.
A popularidade do objeto de estudo non é o mesmo as citações que poden recibir os estudos de tradução de textos de Shakespeare, da obra de Shakespeare, con estudos de tradução de Machado de Assis. Por qué? Porque ten moitos máis pesquisadores que coñecen, están interesados no Shakespeare que no Machado de Asís, e pelo tanto, se você estuda autores traduções de autores portugueses, brasileiros, você vai ter menos citações que se você estuda as traduções de autores, aspas, universais. E isto é normal, non é nenhum erro da bibliometría. O erro é considerar que as citações son objetivamente un xeito de medir a cualidade sen ter en conta este tipo de factores de citabilidade. E, finalmente, o que estábamos falando da Universidade de Tel Aviv, en frente a John Benjamins, a potencia de difusao editorial é un factor tamén moito importante. Se a revista, se a editorial non ten capacidade para chegar ao mundo inteiro, lógicamente a citabilidade dos seus libros, dos seus artigos, vai ser moito menor que os feitos por outra revista, por outra editorial, que sí que teña a capacidade de difusao mundial. Un pouco como resumo do impacto, vocês poderían decir unha coisa que existe en español, que son todos los que están, pero no están todos los que son. Son todos los que están, quer dizer que se un documento ten un alto índice de citações, con toda certeza vai ser un documento interesante no seu género. Pode ser manual, pode ser de pesquisa, non ten por que ser de pesquisa, mas se você ten que escoller entre 4 manuais de tradução en español e o de Hurtado ten 300 citações e o resto ten 50, 40, 15, con toda a probabilidade de Hurtado vai ser máis interesante. O problema de impacto é que non están todos os que son. Ten moitos documentos con unha cualidade de pesquisa, cualidade metodológica, interese de o que contan moito grande, mas que non ten moitas citações porque xoga en contra deles o idioma en que están escritos, o a editorial que publica, o grau de especialización do tema, etcétera, etcétera. É moito importante ser consciente deste tipo de vieses. Algunhas leis interesantes da bibliometría para ver como funciona a difusao e a produção científica. Unha primeira lei, a lei do crecimento exponencial do Price, no ano 56, ele fala de que cada década aproximadamente as disciplinas fortes, as disciplinas que están en crecimento, dobran a súa productividade, e isto, como xa vimos, aquí está tamén, novamente a mesma gráfica sobre estudos de tradução como a liña de crecimento exponencial, e vocês poden ver tamén ao final, a última década, como ele vai consolidando. O que fala o Price é ten unha primeira fase de precursores, que sería a liña moito xa que temos ao principio, moito tentativa, moito tímida, e despois o apoxeo, co crecimento exponencial, e despois a fase 3, que posiblemente estamos lá agora nos estudos de tradução, e ainda algo que ten que confirmar, os dados son moito preliminares ainda, mas parece apuntar nesa dirección de estabilización, de ainda que estamos crecendo máis dun xeito lineal, xa non exponencial, e finalmente, esperemos non chegar lá, unha cuarta fase sería a fase de colapso do campo científico, cando ele perde o interés, que vai baixando. Unha fase que non é obligatoria, mas sería a próxima se que a disciplina evolui nesa dirección. Aí temos primeiro a liña máis xa de consolidación, de crecimento, despois o crecimento exponencial, e depois, posiblemente, non con certeza ainda, a consolidación. A lei de productividade autoral, ou lei de Lotka, unha lei de Lotka propuso no ano 26, faz ya un século, e basicamente o que dice que a productividade autoral é incrivelmente desigual. Isto, na práctica, o que significa é que você, en toda disciplina, e sobre todo en todo objeto de estudo, a tradução de dialecto, a tradução poética, a tradução jurídica, a tradução, a interpretação simultánea, a interpretação comunitaria, etc., vai ter moitos poucos autores que sexan verdadeiramente especializados nese tema.
A boa noticia é que iso axuda moito, é un criterio moito interesante de novo para a escolla. Se você sabe que ten 8, 10 autores que son os verdadeiramente especialistas nese tema, o que você ten que facer é dar prioridade a ele, de novo, que non sexa un monopolio, mas dar prioridade, porque con toda probabilidade os especialistas serán as persoas que mellor cubran ese objeto de estudo e ter lido a súa produción, especialmente a máis recente, vai dar a vocês unha idea moito clara e moito amplia do que existe nesa disciplina. Da bibliometría é tamén un xeito de encontrar os autores máis productivos. A noticia ruine que me parece que os académicos temos unha costume que non sei se é tan boa de visitar moitos campos, de falar de todo, e ás veces falar de coisas que un non sabe moito e non aprofundir, sino xa falei desto, agora vou falar de outra coisa completamente distinta. Iso sería un gráfico da lei de Lotka, como temos, por exemplo, 100 autores que só fixeron unha publicación sobre ese tema e só temos un autor que fixo máis de 10 publicacións sobre o mesmo tema. Esta é a gráfica típica da lei de Lotka, da productividade autoral. A lei de Bradford fala de unha coisa parecida, mas xa non de autores, senón de revistas. Se você divide toda a produción científica dunha disciplina determinada ou dun objeto de estudo en 3 tercios, en 3 grupos de 1/3 da productividade en cada un deles, você vai ver como o primeiro grupo, que sería o núcleo, ten moitas poucas revistas. Isto está feito desde a perspectiva das ciencias experimentais, que eles sempre falan só de revistas, como se os libros non existeran, mas é o mesmo. Você vai ter moitas poucas revistas, neste exemplo, 20 revistas que publican 1/3, un 33% da productividade da disciplina. Entón, temos un 10% das revistas que facen un 30%. Ten un segundo grupo de revistas medias, que faz máis do dobre, 80 revistas, que publican tamén 1/3, e ten máis zona 3, máis ou menos dobra de novo a cantidade, con máis do 50%, prácticamente o 60% das revistas que publican 1/3. Isto para que é útil? Claramente, para a escolla bibliotecaria é tremendamente útil. Que o que você ten que escoller? As revistas do núcleo prioritariamente, sen dúbida. Você vai ter, gastando moito pouco, en moito pouco espazo, vai ter moita produción. E dependendo da súa capacidade de espazo para guardar os documentos, cando xa non son revistas, todo iso está cambiando tamén coas revistas electrónicas. E do diñeiro que você teña, você pode facer un plano de adquisición que sexa perfectamente lógico e defendible, non só caprichoso ou sen moito criterio. Distribución asimétrica é outra característica moito especial da produción científica. Esa gráfica que vocês ven en azul oscuro e azul claro é o que se chama unha distribución normal, que é a típica campana de Gauss. Isto é o que os estadísticos, os investigadores, os pesquisadores de estadística aman. É a distribución en que cada parte ten 1/3 con moita pouca presenza, 1/3 que é o top, e 1/3 que é o máis grande. Cando o que você está estudando, o que sexa, as tendencias electorais, a pesquisa académica, o estudo que sexa, cando a distribución é simétrica, é normalizada, você pode pegar conclusóis, você pode proyectar o que você encontra, os seus resultados, a totalidade do universo que você está estudando. Típicamente, nos cuestionarios sociais, você pregunta ás persoas sobre a súa religión, sobre as súas tabelas de valores, etc. E você está somente entrevistando a 1000 persoas, a 2000 persoas, e você fala despois dos 200 millóns de brasileiros, e fala dun xeito que você pode dizer que é certo, porque esas 2000 persoas tamén escollidas e son representativas da totalidade do universo. No caso das disciplinas científicas, a distribución non é simétrica, non é normalizada, mas é asimétrica. Iso quer dizer que é moito máis complicado, moito máis cuestionável
falar de que a súa mostra sexa sistemáticamente representativa da totalidade. Tamén por iso é moito máis importante que as súas fontes sexan o máis exhaustivas que sexa posible, porque você non vai poder proyectar coa mesma certeza que facen os científicos sociais, os científicos das ciencias experimentais. Esa parte ruín, a proyección dos seus resultados é sempre problemática nos estudos bibliométricos das disciplinas científicas e da tradución interpretación tamén. A boa noticia é que esta incapacidade para proyección, para inferencia, é o nome científico, quer dizer tamén que mesmo sen saber, sen ter unha idea clara da estadística, de como funciona a estadística, das fórmulas de estadística, a súa aplicación, etc., que non é nada fácil. Eu, por exemplo, sempre preciso de compañeiros estadísticos para poder entender e para poder ver como se faz. Non é verdadeiramente necesaria. Você pode facer estudos bibliométricos somente sabendo facer mellas e mellanas. É moito máis importante ser capaz de establecer unhas fontes confiables, é moito máis importante ser capaz de interpretar os dados que ser capaz de manexar fórmulas estadísticas. Non é preciso. Eu fixen moita pesquisa bibliométrica eu sozinho, cando non tía compañeiros de estadística con os que traballar, somente traballando con mellas e mellanas, e aínda agora, cando eu sei un poquinho máis do tema, a práctica totalidade dos dados e das conclusóns facen sentido. Xa digo, traballando só con mellas e con mellanas, que é unha coisa que mesmo nós, os de letras, somos capaces de manexar sen ningún problema. Cuestións metodológicas fundamentales, e xa estamos chegando ao final. O primeiro paso fundamental, insistindo no que xa falamos, é sempre validar as fontes. Determinar até que punto son confiables, até que punto son representativas. Non, decir, eu utilizo isto porque é o máis famoso, o WOS, por exemplo, o Web of Science, que é incrivelmente vieizado, especialmente desde o punto de vista da periferia, que somos nós, que somos os portugueses, os brasileiros, os españoles. Triangular cando sexa posible. Se você pode estudar os mesmos dados con dos metodoloxías diferentes, utilizando varias fontes ao mesmo tempo, a garantía de cualidade dos seus resultados crece exponencialmente, porque você vai ter que estudar o mismo de xeito distinto, e o fato de que os resultados sexan coincidentes, sexan concurrentes, é unha garantía importante de confiabilidade dos dados. O problema é que non sempre é fácil triangular, non sempre é posible. Limpar os dados. Os dados non só saber que a base de dados é boa e confiável, que as súas fontes son boas, mas tamén estudar os dados concretos para ver que non sexan confusos e non produzan confusao. Dois coisas moito evidentes para que vocês entendan de que estamos falando. Que os nomes dos pesquisadores sexan sempre iguais. Típicamente, nunha base de dados bibliográfica, você vai ter Javier F. Aixelá, vai ter Javier Franco, vai ter Javier Aixelá, é a mesma persoa, mas con nomes distintos, porque as culturas de nomeamento son diferentes, e você vai encontrar diferentes nomes, e cando você quera automatizar os dados, vai ter un pesquisador que vai ser Javier Franco, outro que vai ser Javier F. Aixelá, etcétera, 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 e iso provoca confusión. No seu caso dos brasileiros, que tamén ten dos sobrenomes como nós, é un problema similar ao que temos. Outra questão é, cando você está estudando impacto en termos de citações, você non pode estudar o impacto en termos de citações absolutas. Você non pode dizer que un documento que teña 20 citações ten máis impacto que outro documento que teña 10, porque se o documento que ten 10 citações ten só 2 anos de historia, ele ten 5 citações, ten recollidas 5 citações por ano. Se o documento que ten 20 citações ten 20 anos de historia, ele ten recollidas unha citação por ano. Então, lógicamente, o documento de 20 citações ten menos impacto, un impacto máis fraco que o documento con 5, mesmo se os números absolutos dicen o contrario. Então, você ten sempre que normalizar o impacto en termos de citações per ano e non citações absolutas.
Iso é o que se chama limpar os dados para que façan sentido, para que os resultados sexan representativos e teñan sentido. Un exemplo, estábamos falando antes, o Brasil, a estudo de dados a interpretación con tema Brasil, você ten máis de 1.600 documentos, eso en sí mesmo non quer dicer nada, mas cando você descubre que Argentina, que é o segundo, ten 600, você comeza a entender que o Brasil é verdadeiramente unha potencia regional de altísimo nivel, e iso é moito interesante. O México é ainda inferior, o Chile é ainda inferior, etcétera, etcétera, etcétera. Ten unha revista histórica como Cadernos de Tradução, que tens ela soa máis de 800 artículos, e iso tamén artigos, e iso tamén é moito revelador. Ten máis de 10 revistas especializadas, que é algo extraordinario no mundo, en moitos poucos países poden falar desas cuantidades. Ten máis de 400 tesis de doutorado defendidas nos últimos 20 anos todas, ou a práctica totalidade, non todas, mas o 90%, e iso tamén fala moito, son cifras, son números que dan información. 400 tesis doutorales, a grande maioría nos últimos 20 anos. Obviamente, os estudos de tradução son unha disciplina moito viva no Brasil, e non porque eu pense, é algo objetivo que eu posso demostrar. E tal vez teña chegado o momento de entender, de avaliar, planejar a comprensa holística profunda da disciplina tamén no Brasil. E isto, cando eu fixen un ano aínda era unha coisa que non estaba clara. Vendo as publicacións brasileiras sobre o tema, eu acho que vocês xa pegaron a idea. Verdadeiramente o Brasil está facendo cada vez máis estudos bibliométricos. É moito interesante, porque son tamén, como eu acho que deben ser estudos moito críticos, que non son somente falar de cuánto ten os famosos números, mas o significado dos números. En que campos somos máis fracos, onde deberíamos traballar máis, onde a evolución indica como un paradigma é máis potente que outros, e por qué, as consecuencias deso, etcétera, etcétera, que información verdadeiramente interesante para nos comprender. Ao final, como dixen ao principio, a bibliometría o que pretende ante todo é fornecer, ofrecer unha comprensión máis objetiva, máis global de nós como pesquisadores. Obrigado. No. Si ten preguntas, consideracións, críticas feroces. Temos Paula, non? Coa mão levantada? Bom dia, professor. Conseguem me escutar? Sim. Sí, perfeitamente. Eu gostaria de fazer uma pergunta. Quando você estava falando a respeito do que faz um estudo ser representativo, eu gostaria de saber mais um pouco sobre esse assunto. O que eu posso chamar de estudo representativo a ponto de ser chamado, por exemplo, de um panorama internacional de uma área, por exemplo? É o número de artigos? É o número de línguas envolvidas? É o tamanho do recorte temporal? A resposta é, como sempre, tradução depende. Se você está facendo, por exemplo, un estudo da pesquisa brasileira, a variedade lingüística, por exemplo, xa non faz sentido. Vai ser moito menor, aunque probablemente você debería estudar tamén a produción de pesquisadores brasileiros en inglés, en francés, en español, mas vai ser moito menor. Como é que você sabe como estudo representativo? Principalmente, eu acho que non é fácil, a chave está en ser capaz de comparar, de conferir se os dados que você ten son sempre mellores que os dados que você pode conseguir en diversas fontes. É un xeito de triangulación. Se você ten as dúas grandes bases de datos bibliográficas no campo da tradución e interpretación especializadas son a Vitra e o TSB. O TSB ten máis ou menos a metade, un pouco menos que a Vitra. Eso quer dizer que você pode traballar só coa Vitra? Você pode, mas sempre moito mellor, ou sempre é interesante e conveniente que você confira os seus dados da súa bibliografía coa outra base de dados. Se o que eu teño nunha verdadeiramente a outra non aporta, non contribui cousas novas, então teño un índice
a representatividade do meu corpus. Un erro habitual nos estudios bibliométricos na tradução é pegar o Web of Science, especialmente moitos os pesquisadores asiáticos que eles non coñecen as dúas grandes bases de dados bibliográficas europeas, digamos, ou de origen europeo, que son a TSB e a Vitra. Entón, eles están acostumados a ouvir que o Web of Science é o grande índice de bibliografía mundial. Eles facen estudos dos estudos bibliométricos sobre estudos de tradução, no que, por exemplo, a pesquisa xinesa non existe. É completamente paradóxico. Eles son xinesos e eles falan dos estudos de tradução como se a súa propia produção fose algo, non sei, marciano directamente. E mesmo a Vitra, que fixen eu, defendo moito, non é boa para esa parte asiática, você debe completar. É sempre conferir buscando a máxima diversidade de fontes para conferir a representatividade da súa mostra. E, por suposto, un factor principal e primario que é moito básico, mas que funciona, é a pura cuantidade. O tamaño aquí importa moito. Se você ten 50, 100, 200 documentos, você non precisa conferir. O que você ten é moito difícil que seja representativo. E tamén importante lembrar que a bibliometría só faz sentido cando você aplica grandes volumes de información. Cando é pouca información, o filtro cualitativo, a metodologia cualitativa faz moito máis sentido. Obrigada, professor, pelo esclarecimento e pela exposição. Foi muito enriquecedora para nós. Obrigado a você. Eu tenho uma pergunta que eu acho que deriva dela, que eu acho que é uma dúvida que muitos alunos nossos de pós-graduação têm em relação a que idioma utilizar na busca por palavras-chave nas bases de dados, né? Pelo que você acabou de nos dizer, na Web of Science é só inglês, né? Não faz sentido fazer busca em espanhol, em qualquer outro Non só inglés. O gran problema de Web of Science, de Google Scholar, de Scopus, é que você non pode facer búsquedas especializadas dentro da disciplina. Mesmo non pode buscar de tradução, porque non ten unha palabra-chave para tradução. Então, nesse sentido, estamos moito marginados. É unha ferramenta que perde moito valor pela imposibilidade de aplicar palavra-chave. Desculpe, interrompi. Sim, não, e a ideia, então, é que na Vitra faz sentido usar palavras-chave em espanhol. Non. Não também. Non. Você na Vitra pode buscar palavra-chave en español, en portugués, en inglés, en francés, en ruso, en árabe, en chinés, en 15 linguas distintas. Ten 15 interfaces e cada un deles ten as palabras-chave na lingua correspondente. Entón, nese sentido, tenta tamén de ser unha iniciativa moito máis horizontal, moito máis democrática, máis plurilingüe. Unha das características da Vitra é que você pode buscar nesas 15 linguas distintas. Você pode, se você está máis confortável, que é curioso tamén, consecuencia de como funciona, moito interesante, é un estudio máis sociológico. No Egipto, na Turquía, eu estuve, eles buscaban sempre en inglés. E non porque non ten versión árabe, especialmente no Egipto. Por que buscar en árabe? Porque todos os termos coñecemos en inglés. Como funciona a inegualidade nese sentido. E você pode escoller. Mas se você quiser, você pode buscar en árabe ou pode buscar en portugués e non ten problema. O único que é moito importante na pesquisa na Vitra, e agora estamos falando da Vitra, pero é exactamente igual en todas as bases de dados disciplinares, é que você non pode buscar como você quiser. A Vitra, o TSB, exactamente igual, non é Google. O grande problema pelo que as persoas non encontran información nas bases de dados disciplinares, lingüísticas, literarias, de tradução, é que eles pesquisan coa actitude de Google. A actitude de Google é eu escribir o primeiro que pase pela miña cabeza porque eu sei que resultados vai haber. E isto é certo. É a grande ventaxe, a grande maravilla, a grande atractivo do Google é que você pode escribir cualquiera cosa que você quiser e você sempre vai ter resultados. O grande problema é que os resultados non van ser certos.
agora non temos tempo, non é o momento, mas se vocês quiser, o exercicio que eu sempre faço cando falo das bases de dados é, por favor, o primeiro de todo, peguen no Google. Pesquisen, primeiro, ensino de tradução jurídica, ensino de interpretação, ensino de o que vocês gostem, de tradução literária. Ensino de tradução, e vocês van encontrar, estou inventando, pero ensino de tradução literária, vocês van encontrar 8 millones de resultados. A primeira, o que está obvia, é que obviamente é mentira. Você non ten 8 millones de websites de produção, de publicações que falen de tradução literária. Eso non é verdade. Mas vamos non olvidar, imaginamos que os primeiros 20.000 van ser certos e despois, como faz sempre Google, sempre vai ser máis e máis afastado. Então, non é un problema grande. Mas ensino da tradução literária 8 millones, está ben. Agora vamos probar con didáctica da tradução literária. E você vai encontrar que xa non son 8 millones, agora son 13 millones. Estamos pesquisando exactamente o mesmo. E depois vocês têm que pesquisar pedagogía da tradução literária. Agora xa non van ser 8 millones, xa non van ser 13 millones, van ser 4 millones. Você sempre ten resultados, mas resultados completamente arbitrarios. Se você pesquisa nunha base de dados disciplinar, nunha base de dados especializada, feita desde o punto de vista académico, e insisto, é o caso do Vitra, mas non só do Vitra. Todas as bases de dados disciplinares, o 90% delas, funcionan igual. Você ten que pesquisar coas palabras-chave que entende a máquina. Non como você quiser. Porque a máquina é tonta. É tonta sempre, e coas bases de dados disciplinares é máis tonta aínda. É burra. Então, você sempre ten unha lista de palabras-chave que a máquina entende. Se você utiliza palabras-chave desa lista, você vai obter sempre o 100% dos resultados. Non agora o 20%, agora o 50%, agora estos. O problema é que você ten que buscar ben como a máquina entende. E iso implica perder 10 minutos ollando as instruccións, que eu sei que iso va contrarrelillado de todos os usuarios do internet. Mirar instruccións ninguén mira instruccións, iso é algo que você non pode facer. É iso. Obrigada. Mais alguma pergunta? Todo o demás con clareza absoluta? Ou falo forte demais, asustei a todo mundo? Bem, se não temos mais nenhuma pergunta, gostaria muito de agradecer a presença de todos e todas que nos acompanharam pelo Zoom e também pelas pessoas que estão aqui presentes, e agradecer muitíssimo ao professor Ravi Arrelá por estar conosco hoje, e esperamos que o resto da sua viagem pelo Rio seja muito agradável e profícua também no encontro com alunos, professores, nas universidades por onde ele vai passar. Muito obrigada, então, pela sua presença e pela presença de todos aqui hoje. Con certeza vai ser profícuo, vou gostar, é unha honra muito grande pela súa presença e pela súa paciencia. Muito obrigada, então, gente. Bom dia para vocês.